Retorol da Mandi é un proxecto do ano 1991. Este proxecto levou a cabo Manolo Arnolla, Manuel Vázquez Pérez, pero máis conocido por Manolo Arnolla. A súa dona era natural deste concello de Sober, e tiña aquí propiedades, e, se apeu á terra, e alá por aqueles anos, gustaba a zona, gustaba o viño a Mencía, e empezouse con ese proxecto. Os valores desde o ano que nos empezamos aquí son fundamentalmente que a xente da zona, que a viticultura heroica en moitos casos, que permanezca. Temos sobre 450 proveedores de uva, a parte das nosas viñas, e mantemos unha unión con esa xente ao largo de todos os anos. Fai uns meses que empezamos a colaborar, a participar con Galicia Calidade, e algo para nós moi importante, porque creemos que Galicia, por o seu nombre, tanto a nivel nacional como a nivel internacional, é un nombre que está moi ben visto ali en todas partes. Vemos a Galicia Calidade como un paraguas donde acollernos todos aí, todos os fabricantes e elaboradores de produtos galegos de calidade, e como non, nos vemos que é algo que nos vai axudar moito na venta do produto.